Bueno, vamos a empezar ca última mesa, non sei como ides de forzas, que xa é sábado última hora. Para que non se me olvide, mensaxe, porque logo escaparete xa, hubo algún ponente que sí que deu permiso para pasar despois ao PowerPoint, o resto falaremos, non sei quen o dará ou non, pero sí que dixeron que o pedírades, por así decirlo. Entón, quen queira algunha das ponencias, que mande un email ao correo que temos de referencia, vale? Pois esta mesa van a dar Miquel Pau Casado Buesa e Antonio Reboredo Raposo, que son arquitectos e pertencen ao colectivo El Tinglado, un equipo comprometido coa transformación social e a creación de espazos habitables, empregando metodoloxías participativas para implicar a cidadanía na toma de decisións. Todo elo cunha perspectiva ecolóxica e de xénero, e coa implicación de profesionais de outras disciplinas. Daros a los dos las gracias, sobre todo porque fue una liada de última hora. Entonces, muchas gracias por animaros y adelante. Nós temos esta certa experiencia, logo explicaremos tamén a partir de certos proxectos de investigación e de colaboración, especificamente co modelo de cooperativas de vivenda en cesión de uso de todo o Estado español, aínda que é unha cousa que non digamos que non comeza en Cataluña, pero se fortalece sobre todo a través de Cataluña. E imos facer agora tamén un pouco de contexto tamén xeral das cooperativas de vivenda, non? Porque tamén unha maneira de recalcar, sobre todo, as cousas interesantes e boas que teñen tamén esta especificidade do modelo, non? Que é a cesión de uso, pero que ten evidentemente unha xenealoxía, unha arqueoloxía co modelo de cooperativa en xeral, non? O modelo cooperativo en xeral, o modelo cooperativo de traballadores é evidentemente un invento case do século XIX, un invento non do capitalismo, pero sí de baixo o capitalismo e do industrialismo do século XIX, que tenta solucionar unha serie de faltas, non? Unha serie de faltas que o sistema vai vai cortando os traballadores, que o mesmo vai creando as súas propias situacións. Entón é un momento no que os traballadores, tanto en cooperativas de producción como de consumo, van tentando solucionar, non? Dunha forma máis autónoma, pois esta serie de problemáticas, non? Entón a vivenda é unha delas, pero a vivenda tradicionalmente se soluciona desta maneira, non? En cooperativas de vivenda, de producción, sobre todo, é dicir, para producir unha vivenda que falta, sobre todo, non para ser ao mellor a veces propietario dunha maneira cooperativa delas, non? Esa será unha diferencia capital que ten o modelo en cesión de uso con outros tipos de cooperativa, e de feito esta diferencia é unha diferencia tamén que atingue a propia xenealoxía histórica da cooperativa como discusión política, non? Por exemplo, na Comuna de París, nas primeiras revolucións xa maduras do século XIX, a opción da cooperativa de traballo comeza a ser unha novidade, pero non se está normalmente como a discutir moitas veces incluso o tema da propiedade colectiva no caso da vivenda ou nas cooperativas de traballo, non é un tema clásico de discusión política de cambio de siglo, evidentemente, pois Rosa Luxemburgo, a discusión con Sombar e con toda esta xente, non? De sei que hai que facer antes a reforma ou a revolución, é dicir, as cooperativas ou a toma do poder, a colectivización da vivenda, pero tamén pois dos medios de produción, é unha discusión teórica que é xenealóxica tamén con todo este problema, non? Miquel, se pasas, e tal vez, en realidade, nun momento xa máis maduro, non? Por exemplo, nos anos 20 e 30 na República de Weimar, pero tamén noutros estados máis socialdemócratas ou laborais de Europa, pero tamén na época de posguerra, onde comeza a haber, non, unha idea de que a clase obreira se pode comezar a organizar en torno a cooperativas de vivenda, pero que igualmente tamén seguen sendo cooperativas de producción ou de consumo, non? É dicir, a cooperativa é para fabricar, digamos, un novo edificio como se fora unha cousa ex nova que logo moi probablemente se subdivide en diferentes propiedades individuais que acaden a cada a cada propietario como se fora o traballador. É unha cousa que se repite na República de Weimar, unha cousa que se repite sobre todo no leste, nesas repúblicas do outro lado do telón de acero que son en teoría non un pouco máis liberais ou cunha teima de máis de autoxestión, de economía. Entón, por exemplo, a República Checa,
en Polonia, Yugoslavia, sobre todo, se fan moitas cooperativas, pero que sobre todo son cooperativas de vivenda de producción. Non son cooperativas que logo pasan cada vivenda, pasa a ser propiedade individual, privativa, de cada un dos traballadores ou das traballadoras. Non é un modelo que se expande moito tamén en aqueles países recentemente independizados, sexan ou non sexan da órbita da Unión Soviética, por exemplo, en este tipo de economías que se buscan ser máis sociais ou mixtas, non? Por exemplo, pois na India é un gran exemplo tamén de producción deste tipo de cooperativas de vivenda, que tamén vai ser pois Túnez, vai ser Marrocos, vai ser Exipto, van ser todos estes países non de nova emerxencia, estes países que antes se chamaban no, do tercer mundo por ser os países non alineados. Tamén son as cooperativas de vivenda unha solución á carestía tanto de vivenda como presupuestaria para a súa producción. Este, por exemplo, é un exemplo moi paradigmático que sempre utilizamos, é un polígono de vivenda pública de Barcelona, construído entre os anos 50 e os anos 60, é dicir, promovido polo franquismo e polas institucións públicas de producción de vivenda do franquismo, nas que se mezcla vivenda pública de libre acceso, digamos, e unhas axudas hacia a dotación de terrenos para crear cooperativas de producción organizadas segundo, por exemplo, segundo diferentes tipos de oficios, ¿no? Es decir, nun momento de carestía tanto de vivenda como de chan, como dos propios medios de producción de nova vivenda, por exemplo, pois o goberno franquista, a través das administracións locais como de Barcelona, pero, por exemplo, dota de certos solos, no? Por exemplo, pois a policías, a taxistas, a empregados públicos dos xulgados, do Concello, de certa xente que ten tamén, incluso de certo rango dentro do réxime franquista, do réxime laboral, pois dota dunha serie de terrenos, no? Como para dotar permitir estas cooperativas de producción de vivenda que logo igualmente son subdivididas en propiedades individuais e cada unha destas persoas ou en cada un destes núcleos acaba tendo unha propiedade individual, non? É o mesmo caso despois da dictadura, no que en principio é a outra esfera completamente ideolóxica, non? Nestes proxectos, por exemplo, o proxecto de cooperativas de vivenda Rosa Luxemburgo é un proxecto promovido por militantes, sobre todo do Partido Comunista de Comisións Obreiras, que ao mesmo tempo é apoiado económicamente por estas dúas grandes institucións da esquerda que chegan a ser incluso aval ante os bancos para facer o proxecto. Pero é, sobre todo, un proxecto de cooperativa de producción, é dicir, fórmase unha cooperativa para producir este hábitat, esta serie de vivendas, este barrio novo dun tamaño considerable, pero logo a propiedade é subdividida entre os diferentes case que accionistas, non? A xente que aportou un capital social inicial divide logo a propiedade neste conxunto. Son tamén deste tipo de cooperativas de producción moitas das expansións, das novas expansións urbanas de finais da transición e de comezos dos anos 80, no? Cos gobernos de Felipe González, do Partido Socialista, no que hai unha serie de axudas tamén, sobre todo tributarias, a este tipo de promocións de vivenda, no que é certo que hai unha maior autonomía, non? Desta clase obreira que comeza a decidir con unha serie de arquitectos, comeza a decidir unha serie de proxectos máis ou menos, non, con uns inicios tamén dos procesos case que participativos ata certo punto con estes técnicos, a decidir ao formarse neste tipo de cooperativas de producción de vivenda para facer unhas promocións que no fondo non se distinguen moito estéticamente nin funcionalmente das promocións típicas que facía o Estado e segue facendo, non, de vivenda pública nestes anos, pero que igualmente seguen a ser iso, cooperativas de producción, no? Que no último momento subdivide a propiedade vertical pois, destes bloques ou destes conxuntos e ao final acaba formando, no? A anos vista, no? Pois un conxunto de propiedades individuais en altura ou en extensión horizontal que xa non ten sentido falar de cooperativas porque son cooperativas no momento da construcción, non? No momento da produción. Este é outro exemplo, por exemplo, en Rivas Vacía Madrid, en certos concellos tamén con un interese ideolóxico ou político en promover este tipo de vivenda que en ese momento se considera máis, non, adecuado para a autonomía obrera, pero que sobre todo, como di o nome, non? A cooperativa obrera para a construcción de vivendas baratas, non? Son grandes proxectos de vivenda que non
no momento da construcción non é nin pública nin privada, normalmente tamén teñen axudas porque están en terrenos a veces públicos dos propios concellos ou dotados a partir de cesións ministeriais ou o que sexa, pero neste caso seguen a ser cooperativas de producción de vivenda, non? É dicir, no momento que se acaba a construcción, excepto en algúns casos nos que se manteñen unhas pequenas producións de uns pequenos casos no que aínda hai cooperativas de consumo para solucionar algúns temas, por exemplo, pois da auga, do gas ou de algúns dos temas de xestión a futuro destes grandes complejos, non? En realidade, a cooperativa normalmente se extingue no momento preciso de que se inaugura, non? De que se comeza a vivir nestes sitios. En realidade, noutros países onde sí que se comeza a pensar, sí que se comeza a plantear a idea de que a cooperativa, non, como unha forma de propiedade colectiva intermedia, case que entre o público e o privado para moita xente, pero sobre todo que pode dotar dunha maior autonomía, unha maior poder de decisión aos inquilinos, que ao final non só se entenden como productores do seu hábitat, senón tamén como seus futuros xestores, en estes países, por exemplo, como en Uruguai, pero tamén podemos falar de exemplos de Dinamarca ou de Quebec ou de outros países europeos ou non europeos, onde hai este tipo de produccións que teñen unha particularidade, non? A particularidade é que se parece moito, en que non sexe exactamente ao modelo en cesión de uso do que imos falar logo, pero que sí, a idea principal é que se mantén a cooperativa a futuro, non? Unha vez que se construen este tipo de promocións, a cooperativa se mantén e a propiedade horizontal e vertical do conxunto non se elimina, non? É dicir, cada persoa, unha vez, ou cada familia que segue a vivir, que comeza a vivir neste tipo de proxectos, entende que se mantén a propiedade colectiva de maneira infinita, non? E que o propietario do complexo, dos terreos, de todo, do que conforma este tipo de promocións e segue sendo a cooperativa, non? E a xente inquilina destes que xa non é propietaria, non é inquilina, pasa a ser ou segue a ser cooperativista destes conxuntos do que pode ter, pois evidentemente, a dotar dun certo capital social e unha participación, pois chega a ter como, digamos, unha aportación, chega a ter como unha participación nesta cooperativa, pero xa non son cooperativas que logo se subdividen en sucesivas propiedades privadas, non? Que logo son pois de libre uso e de libre mercado. Ben, no noso Estado español logo falaremos de algúns modelos que se parecen moito a estes e que se adiantan en realidade bastantes anos aos que agora imos falar, pero sobre todo en Cataluña, a partir do ano 2007, onde se comeza a plantexar, primeiro investigando e plantexando, non, que este modelo xa está tendo un certo éxito nas últimas décadas en estes lugares, non, como Uruguai, Dinamarca, Quebec, son sobre todo os tres países ou xeografías ou rexións de interese que teñen para, sobre todo para Cataluña, e unha serie de ateneos, hai unha serie de espazos colectivos, sobre todo da cidade de Barcelona, que a partir tamén dunha época política moi marcada polo intento de unha de buscar un maior grado de autonomismo, ¿no? Por parte da cidadanía a partir do 15M, a partir tamén de certos movimentos políticos e cívicos que teñen un especial afincamento en Barcelona, en Cataluña, que non o teñen da mesma maneira nos outros territorios do Estado, por certas particularidades da política local e nacional catalana, que comeza a plantexar unha importación case que deste modelo de que xa chamamos de cooperativas en cesión de uso, na que é importante é que a cooperativa se ten que manter, non a cooperativa como entidade xurídica, se ten que manter no futuro independentemente de que xa cumplira pois, a función principal de cooperativa de producción do hábitat, non? De producción deste tipo de complexos, non? Por exemplo, Calcasas en Santa María do Ló é un proxecto que xa no 2007 é un proxecto, digamos, case que suburbano, non? É dicir, exterior á cidade de Barcelona, pero se fai sobre todo con activistas e a partir de cidadáns que estaban na propia cidade de Barcelona e deciden fundar unha cooperativa na que a cooperativa vai se manter, non? Despois dunha vez desta fundación, que se ten que manter e ten que manter a propiedade colectiva
de todo o complexo, non? Hai outros exemplos, por exemplo, como de Can Batlló. En Can Batlló hemos de pensar agora que hai diversos proxectos non só de vivenda, pero que están incorporados a toda a renovación industrial deste gran sector que comezou a ser abandonado xa dos seus usos principales, sobre todo de fábrica textil a partir dos anos 40, 50, pero que xa a chegada do noso milenio era un espazo en moito desuso e logo hai todo un proceso, sobre todo relacionado non tamén coas propias dinámicas do barrio, pero tamén co 15M, con todos estes grandes movimentos veciñais que deciden, por exemplo, nun dos casos, facer os veciños de Sants e de La Bordeta, non? Que son os barrios inmediatamente próximos ou que máis ben xa case rodean este gran complexo industrial, deciden facer unha ocupación simbólica do espazo para reivindicar certos espacios, certos usos que a xente destes barrios lles falta e queren reivindicar ao Concello, non? Queren reivindicar ao Concello que isto non se venda, que isto que chegue a albergar todos eses grandes usos que lles faltan ao barrio. Un dos usos é, por exemplo, o uso da vivenda, non? Se crean diversas comisións, entón hai unha comisión que o mellor é de bibliotecas, entón a comisión de bibliotecas pois chega a fundar nunha das naves antigas do complexo industrial de Can Batlló, pois este uso concreto, igual que se chegan a facer outros, para aí outro grupo moi interesado en crear vivenda, pero vivenda accesible económicamente, vivenda doutra forma e vivenda no barrio, do que a xente non se quere ir, e todo isto comeza a facer unha serie de comunicacións, unha serie de negociacións co propio Concello de Barcelona no que os veciños, esta comisión que sae a partir do movimento veciñal que ocupa todo o complexo, chega a un modelo, non? A intentar importar este modelo que veíamos nos outros países e chega a facer unha especie de chega a facer un trato co Concello non que se fai unha cesión deste uso porque estes terreos deste gran complexo industrial acaban sendo por diversas operacións económicas e de pseudoexpropiación parte dos terrenos do Concello, pois chegan a facer unha cesión de uso destes terreos, normalmente por 75 anos, a un proxecto de vivenda, que é un proxecto de vivenda cooperativa que elabora, que moita xente coñecerá, pasa que moitas veces a xente non coñece todo este pasado para para que acabe todo este proxecto, e chega a facer non a doble pata da cesión de uso, non? Porque a cesión de uso tamén é a cesión sobre este tipo de terreos, este tipo de terreos públicos, no mesmo tipo de negociacións e no mesmo tipo de proxectos inspirados nestas reivindicacións. Por exemplo, o proxecto de Princesa 49 é un proxecto de feito a primeira cooperativa de vivendas en cesión de uso da cidade de Barcelona, aínda que sexa do mesmo ano, se adianta un pouco máis, e tamén se utiliza, é dicir, se funda nun edificio que por tamén uns temas de tanteo e retracto, tamén uns temas de que este edificio acaba nas mans do Concello, é dicir, é un edificio de propiedade pública no seu total, e acaba sendo cedido a unha cooperativa, neste caso Sostre Civic, que tamén é cooperativa, pero tamén é fundadora de cooperativas de vivendas, sempre en cesión de uso, pois acaba cedendo todo o proxecto, ou todo o edificio, un edificio que logo é rehabilitado pola propia cooperativa, e queda, sin embargo, a cooperativa como, digamos, como cesión de uso a 75 anos no propio terreno que segue sendo público, pero nel está a cooperativa de vivendas, pero logo tamén unha cooperativa de vivendas que, como dicíamos, é diferente ás anteriores porque mantén a propiedade cooperativa, colectiva a futuro, non? O proxecto, por exemplo, de Sons 3 Civic, cando vai fundando este tipo de cooperativas, é que estes proxectos deben manter o seu carácter de propiedade cooperativa, colectiva, porque así se debe evitar, como pasaba nos proxectos, no, das cooperativas de produción de vivenda dos 80 ou anteriores, que estas propiedades logo se podan liberalizar e se podan mercantilizar nun mercado privado do que se entende que sempre a largo plazo tende a maltratar todo este parque creado aínda por riba non por tipo de cooperativas, non? Entón, por exemplo, aquí que vemos esta foto de unha manifestación feita nun dos primeiros congresos do Estado español, un fórum sobre cooperativas de vivenda en cesión de uso, non? Pois temos tanto xente
destas cooperativas como destas cooperativas ou fundacións que son fundadoras de cooperativas de vivenda en cesión de uso que sobre todo defenden, ¿no?, un tipo de modelo que busque blindar este tipo de propiedades colectivas para evitar a súa mercantilización, ¿no?, que sobre todo o modelo de éxito en Cataluña. Sotrac, por exemplo, é outra cooperativa de vivendas que está de creación ex novo, non? De obra nova no propio terreno do antigo recinto de Can Batlló, en Barcelona, e outro tipo tamén de cesión de uso, porque tamén son uns terrenos públicos que tamén están cedidos a 75 anos, en este caso a cooperativa tamén de Sotrac, e tamén son comunidades, non, que teñen que blindar este tipo de propiedades colectivas. Temos outros casos, por exemplo, como de Empriu, que é un proxecto tamén de longa duración, aínda que aínda está en construcción, pero ten o grupo tamén moitos anos agora. E se pasas, bueno, La Chalmeta tamén é outro gran proxecto de cesión de uso, tamén neste caso nuns terrenos públicos do Concello, na zona de Zona Franca, do Porto de Barcelona, que neste caso xa comezamos a ver esta intención, neste caso, do Concello de Barcelona, no, de desarrollar unha serie de proxectos duns tamaños que xa comezan a competir cos tamaños orixinais que podíamos ver nos proxectos de vivenda, non, de vivenda pública exclusivamente do tardofranquismo, dos anos 80, que xa comezan a flaquear, non, no momento de agora. E tamén o modelo de cooperativa de vivenda en cesión de uso ten tamén como outras particularidades ou outras patas, por exemplo, a Xerxaire é un proxecto que está no centro de Barcelona, está na Barceloneta, nunha das zonas con máis índice de turistificación de toda a cidade, entón precisamente é outra vez tamén como unha certa forma en Laborda, no barrio de Sants, non unha ferramenta tamén da veciñanza para blindar un espazo, para crear unha serie, un proxecto de vivenda cooperativa máis accesible económicamente, pero que tamén protexa, non, o dereito da vivenda dos veciños do propio barrio a seguir vivindo ali, non? Neste caso, na paradoxa de construir unha nova vivenda, pero un solo público, e que protexa, digamos, a vivenda como dereito fundamental das propias veciñas que están nese barrio, non? Nun barrio que está pois completamente carcomido polos aloxamentos turísticos, polos hotéis e polos usos turistificados, non? Hai tamén unha aplicación moi interesante no territorio catalán dunha serie de proxectos que son moi específicos tamén respecto ás súas comunidades específicas, non? Por exemplo, as cooperativas de vivenda en cesión de uso de tipo senior tamén son un modelo que, é dicir, é un modelo como moi maleable que permite tamén a diferentes colectivos con intereses moi diversos acercarse a un mismo motivo porque teñen a matriz común o interese en construir unha vivenda asequible, non, que tamén que sempre se manteña futuro fora das garras pois da especulación, do mercado libre a través do modelo específico en cesión de uso, non? Tamén hai outros exemplos que nos permiten ver como se intenta facer uso deste tipo de vivendas cooperativas para rehabilitar un patrimonio que moitas veces non é un patrimonio catalogado, pero sí que é o propio patrimonio urbano, inmobiliario tanto de cidades grandes como de vilas máis pequenas, sobre todo alrededor de Barcelona, que a propia cidadanía pensa que está sendo maltratada ou olvidada polo sector inmobiliario, entón tamén unha oportunidade para constituir vivendas de cooperativa neste tipo de lugares, non? E tamén, como nestes grandes proxectos de vivenda que segue sendo vivenda cooperativa en cesión de uso, non? En cesión de uso do chan, que é un chan público que vai ser dotado por 75 anos, non? Para ser usado como vivenda, neste caso un gran complexo de vivenda cooperativa en San Andreu, na cidade de Barcelona tamén, que xa comeza dende o Concello de Barcelona a ser unha idea que case intenta, non, como competir cos grandes proxectos de vivenda pública que agora se están volvendo a facer, pero vai uns anos xa eran como máis exclusivos, non? Tamén hai moitos proxectos de vivenda cooperativa
de edificación nova, non? De nova construcción, pero tamén hai un interese, non? Do propio modelo en recuperar unha serie de patrimonio outra vez que non é catalogado, nin ten un interese estética ni artística específica, pero si, por exemplo, é todo este patrimonio case que abandonado da época dos pelotazos urbanísticos, da época dos desfiuzamentos, destas épocas, non, que comezan a comprar ou comezan a apropiarse dunha serie de bloques e de edificios que agora son recuperados pola cidadanía para fundar este tipo de cooperativas ali, non? E tamén é o exemplo tamén de como este tipo de proxectos de éxito no territorio catalán comeza a ser como unha especie de hervidero que se comeza a imitar ou se comeza a pensar en como facer noutro tipo de territorios, non? Pois Galicia agora, evidentemente, é un lugar onde tamén están a acontecer estas cousas, pero sobre todo en Madrid ou noutros territorios como Valencia ou Andalucía ou Navarra ou no País Vasco, que veremos son tamén pode ser os primeiros que comezan a ver esta oportunidade de copiar exactamente este modelo de cooperativas en cesión de uso e que logo, por exemplo, agora, pois Miquel falará de outros tipos. Vale, pues recojo yo el testimonio. Simplemente intentaré acortar un poco más porque creo que nos estamos comiendo un poco el tiempo. Y las dos ideas clave que quiero transmitir de estos dos apartados que explicaré a continuación son, y si Antonio ha hablado de esta emergencia que tiene un carácter urbano, podríamos decir, en el territorio catalán, sobre todo, aunque luego se extienda por el resto del Estado, en paralelo y relacionado, ¿no? O sea, son vasos comunicantes, podemos hablar de los proyectos de vivienda cooperativa, pero que, como se hizo históricamente, pues con las cooperativas de trabajo, pues incorporan en el entorno rural no solo las cooperativas de vivienda, pero también el perfil del trabajo, la producción económica, ¿no? Entonces estaríamos hablando de una línea de proyectos que devienen cooperativas integrales. Es decir, dar respuesta a la necesidad de alojamiento o de vivienda, pero también los propios socios, socias cooperativistas trabajan pues, con iniciativas agropecuarias mayormente, pero de otros tipos económicos, el entorno, ¿no? Y entonces la importancia que cobran en estos casos lo que viene siendo el arraigo o la relación con el territorio es fundamental. Entonces, este tipo de proyectos, podríamos decir que vienen filosóficamente o históricamente de otra corriente, ¿no? Y entonces, pues nos tendríamos que retroceder a los años 80, a lo que viene siendo pues toda una serie de iniciativas que lo que buscan es repoblar lo que son territorios de montaña o de interior, y ahí pues para nosotros nos parecía como fundamental hablar específicamente de lo que ha sido la zona de Euskal Herria, del Pirineo aragonés y luego también el caso catalán de nuevo, ¿no? Entonces, muy brevemente, para quedarnos como con la idea clave, en los años 80, en Navarra, a partir de lo que viene siendo el movimiento antimilitarista, insumiso o pacifista, se constituyen una serie de iniciativas que repueblan, vienen sobre todo de una asamblea que se hizo en Bilbao en los años 80 y repueblan la zona de la Cabe, del Valle de Arce, en Navarra. Entonces, pues se reocupan pueblos que llevaban abandonados igual desde los años 40, 50, de esa migración del campo a la ciudad, sobre todo la zona de Iruña, pero la zona de industrialización en Navarra, y son proyectos que pues, incorporan esa visión ecosocial, económica y cultural, incluso espiritual, ¿no? En sus principios. Entonces, no solo rehabilitan los pueblos abandonados, sino que pues, realizan actividades pues, panadería, ganadería, facilitación de grupos, agricultura regenerativa. Bueno, entonces, son lo que podemos denominar cooperativas integrales. El ejemplo de la CABE es el más paradigmático porque persiste hasta el día de hoy, pero pues pueblos como Galduros, Saberri, Uliberri, todos estos en el mismo entorno, ¿no?, del Valle de Atzíbar,
pues se ocupan en estos años 80 con una evolución incierta, ¿no? Al final son también igual personas que urbanitas, pero que buscan recuperar una relación con el territorio distinta. ¿Por qué ponemos esto de ejemplo y lo relacionamos con las cooperativas de vivienda en cesión de uso? Bueno, más que nada es por la relación que tienen con la infraestructura construida. Es decir, antes de que se plantearan los debates que está habiendo ahora sobre mantener una propiedad vertical, es decir, de la cooperativa, y los usuarios son los que pueden hacer uso del patrimonio, estas iniciativas lo que hicieron es ocupar patrimonio abandonado y socializar todo lo que era de infraestructura, que de facto es lo que están haciendo las cooperativas posteriormente, ¿no? Después de esta primera oleada de los años 80, que podéis ver pues, que algunos casos fueron abandonados o incluso desahuciados, es a principios de los 90, hay una segunda oleada, pasó muy rápidamente, que tiene que ver con todo el proceso también en Navarra, de creación del pantano de Itoiz. Y entonces es como una reivindicación en contra de esa suerte de extractivismo del territorio, ¿no? En una reacción a la construcción de la presa de Itoiz, pues se empiezan a ocupar también otra vez todos los pueblos del entorno. Pues, veis ejemplos pues, que se va produciendo con estas tres oleadas, ¿no? De los años 80, luego el 95, hasta una más reciente en los años 2000, en la zona de Navarra. Pues estáis viendo ejemplos de los territorios. Y que esto conecta con lo que ahora que podemos hablar de cooperativas en cesión de uso es la filosofía de los casos que están en promoción o habitados ya en el entorno rural del País Vasco, de Euskadi y de Navarra, ¿no? Pues tenemos el ejemplo de Aterla Bizimodu, que es un antiguo hotel rural que ahora está pues, ocupado por cerca, creo que eran 30 hogares, pero también está el caso de Amarauna, ¿no? Todos estos son proyectos que recuperan patrimonio construido en desuso o abandonado, lo adquieren como propiedad y además de eso tienen una actividad en el territorio. También en el caso de Euskadi, pues tenemos el caso de los caseríos de Ameche, del Urkoitarro, que antes era una antigua granja escuela, Ankurkuyu en Mendata o Boronavila. Todos estos son proyectos relacionados en el entorno rural. En el caso de Aragón, y es interesante verlo también, en los años 80 también hubo todo un movimiento de repoblación en la zona de Sabiñánigo y se ocupan pues, los pueblos estos del Pirineo aragonés, ¿no? Son antiguos concejos, Artosilla, Aineto e Ibor, son estas tres, y en una primera llegada en los años 80, 25 personas lo que llegan a un acuerdo para constituir un derecho de superficie, que es, al final, en lo que se basan las cooperativas en cesión de uso, un derecho de superficie con la administración pública, porque son municipios que se habían considerado despoblados y que estaban administrados por el Departamento de Medio Ambiente y Gestión de Montes, pues constituyen una cesión del derecho de superficie de vivir ahí a la comunidad, que viene siendo la Asociación Artiborain, para repoblar estos pequeñas localidades y restaurar todo lo que era el patrimonio. Aquí vamos viendo pues, esos ejemplos. Y por último, el caso de Cataluña, pues tenemos el reflejo este mismo, ¿no? Con el caso de las masías, ¿no? Antiguo patrimonio vinculado a una explotación agrícola y ganadera, y veíamos el caso de Calcases como el ejemplo inicial que mostraba antes en la explicación de Antonio, pero en torno a lo que viene siendo la Fundación Prius, hay toda una serie de iniciativas vinculadas a la economía social y solidaria que constituyen cooperativas de vivienda vinculadas también a cooperativas de trabajo y que buscan pues, una explotación pues, agrícola o ganadera en el entorno, ¿no? Hay un arraigo de esa manera con el territorio y siguiendo todas ellas con pues, principios de base ecosocial. Hemos visto el caso de Calcases, más de Espriñes antes, Cantonal, y todos estos proyectos se van desarrollando
desde 2007, que es Calcases, en adelante, hasta el más reciente, que si no recuerdo mal es el siguiente, Camparera, del 2021. Y actualmente están todos ellos habitados. Además de estos, que forman parte de la Fundación Emprius, hay una serie de iniciativas que podríamos vincular también de nuevo a todo el movimiento de ecoaldeas, que es transversal y que igual aquí hemos hablado de 3 territorios en concreto, pero hay ejemplos también en Galicia o en Castilla y León, y bueno, pues que no necesariamente están vinculados a una entidad como es la Fundación Emprius, sino pueden ser iniciativas pues comunitarias, ¿no? Como es el caso de la Secuoya en San Vicente de Torelló, la Tartana de Cambofile en Collserola, que está en la zona metropolitana de Barcelona, pero pues, a pie de monte, o Can Carnel en Castellar del Vallès, ¿no? Son ejemplos en entornos rurales. El último de ellos, pues queríamos mencionar también pues, a COPSAN, que es una iniciativa de cooperativa integral y que en Valestiu, pero bueno, pues no ha llegado a buen fin, ¿no? Y rápidamente, el otro ejemplo que queríamos dar de estas líneas de trabajo... Perdón, Miquel. Sí, ¿Me escucha? 5 minutos, ¿te parece? Vale, pues esto os lanzo el mensaje rápidamente y así avanzamos a lo más interesante. Vale. El tema de Cohousing Senior... Ahora me oigo con eco. A ver, ya está, vale, perdón. Que anticipaba antes Antonio, la diferencia con los proyectos que hemos visto ahora serían iniciativas por un perfil específico, son personas que están jubiladas o entrando en la tercera edad de su vida y que constituyen una cooperativa para darse a sí mismas un alojamiento de retiro, por así decirlo, ¿no? A marcharse a vivir en comunidad, pues con el grupo de amigos o de personas afines en lo que podríamos decir como una renovación de lo que viene siendo las residencias de ancianos, pero en este caso, pues autogestionadas. Este movimiento surge en el año 2000, igual son cooperativas de consumidores, por así decirlo, pero a partir de esto pues van saliendo ejemplos que igual no encajan exactamente con los valores de economía social que decíamos antes, pero son antecedentes de lo que vendría siendo los casos más recientes, ¿no? que nos sirven como de proyección. No me voy a extender más de esto porque vamos justos de tiempo, pero sí que quería adelantar, a ver si esto puede avanzar un poco más rápido. La clave en este punto es que el modelo cooperativo en cesión de uso en el momento actual no podríamos decir que es un único modelo de cooperativa de vivienda, sino depende de las circunstancias que lo determinan, ¿no? Entonces, vectores de esa especificidad pues los encontramos en el tipo de comunidad, es decir, hay proyectos que son destinados a personas mayores o a la comunidad LGTBIQ+, a mujeres, a personas con diversidad funcional. Dependen también de cómo se accede al suelo, y Antonio ya ha hablado, ¿no? de ese derecho de superficie de cesión de suelo público, pero también ahí entra la fórmula del tanteo y retracto, o puede ser en propiedad plena, es decir, propiedad privada, comprar el suelo directamente y después realizar la promoción, y vemos aquí ejemplos de todos ellos, o bueno, también tendríamos que tener en cuenta las diferencias entre si es un proyecto de obra nueva o de rehabilitación, sobre todo porque uno de los principios básicos de este modelo es la asequibilidad, es decir, que el coste sea lo más reducido posible. Entonces, pues, rehabilitar un edificio probablemente sea mucho menos costoso que construir uno de nuevo. Entonces, aquí vemos pues, ejemplos de todo tipo, ¿no? De proyectos tanto de rehabilitación como de obra nueva. Y otro elemento que puede ser de interés es el cambio de uso del suelo. Tenemos casos que antes eran antiguas colonias industriales que se han convertido en cooperativas integrales, como el caso de Calafou o el caso de la fábrica de Transició, o proyectos que, como veíamos el de Aterra, pero también Solterra en este caso, o el Turros, son antiguos hoteles rurales que se han reconvertido y ahora son cooperativas de vivienda. Y el último aspecto que podríamos destacar así como de clave sería el tamaño de los proyectos. Tanto para que sea viable la promoción como para
tema de costes de la obra, ¿no? Cuanto mayor sea el proyecto, más difícil es la gestión del grupo, porque muchas personas, pues hay muchos intereses, pero si son muy pequeños también puede generar dificultades, porque si se retira un hogar o un socio, pues el impacto que tiene en el coste económico del resto de la cooperativa, que tiene que asumirlo, pues es mayor. Igual, si os parece, podemos dejarlo aquí, solamente mencionar que toda esta información la recogimos en el proyecto Las formas de habitar la vivienda cooperativa, que es tanto un libro como un documental que probablemente algunos de vosotros ya conozcáis. Me lo paso. Y si os parece, para no comernos más tiempo, lo podemos dejar aquí, y si hay preguntas o lo que sea, pues las retomamos. Hola, boa tarde. Nada, eu preguntarvos se no voso traballo, no voso libro recolledes tamén un pouco o debate que tamén hai, un pouco a polémica entre as cooperativas máis levadas por xestoras, ou máis mal levadas por xestoras, versus cooperativas de cesión de uso ou cooperativas que emerxen de colectivos. Era para preguntarvos se recolledes isto e que un pouco tamén esa outra parte de cooperativas, máis cooperativas en propiedade, si, bueno, están recollidas aí contemplades ou tendes contemplado ese debate que agora pode haber ou que hai de sempre. Respecto a la tensión que hay sobre la forma de promover, ¿no?, los proyectos. Es cierto que en el caso de Cataluña sí que recogíamos en el libro esta historia, ¿no?, de cómo ha emergido el modelo catalán. Se dan los dos casos, ¿no? Está la parte impulsada por la comunidad o una cooperativa de cooperativas, que es el proceso de SOS3 Civic, es decir, SOS3 Civic es como un espacio paraguas en el que muchas personas se juntan y cuando tienen la oportunidad de promover un proyecto, pues constituyen el grupo que es el promotor de la edificación, ¿no? Así explicado simplemente, es más complejo evidentemente, pero para que nos entendamos. Y por otro lado, en paralelo, estaría lo que viene siendo los procesos de acompañamiento por gestoras promotoras, en este caso la Fundación La Dinamo, ¿no?, que SOS3 Civic desde un principio es promotor del caso de Princesa 49, La Dinamo es desde un principio el promotor del caso de La Borda. Es decir, desde el principio ha habido estos dos ejemplos. En ambos casos, tanto SOS3 Civic como la Fundación La Dinamo son iniciativas que forman parte de la economía social y solidaria, están dentro de la CHES, de la Red de Economía Social de Cataluña, y son iniciativas sin ánimo de lucro. Es decir, que ambas recogen las bases del modelo de, pues, no lucro, propiedad cooperativa, autopromoción, vivienda asequible. Es decir, en principio los valores están canalizados en ambos casos. Es cierto también que en paralelo a este modelo han surgido, pues, modelos diferentes que no son las cooperativas en cesión de uso que estamos explicando aquí, ¿no? Pues casos como el co-living o el co-housing se visten de este tipo de procesos alternativos, pero no incorporan todos los valores, por así decirlo, que tiene o que se defiende desde el modelo pues decimos del caso catalán porque es el más numeroso, pero es transversal, ¿no? Es a nivel estatal, está recogido también, pues, desde la Red de Economía Social, podríamos encontrarlos. No sé si he respondido ahí muy bien a la pregunta, pero espero que sí. Y si quieres, Antonio, puedes responder a la segunda. Hola, boa tarde, moitas grazas por a vosa presentación. Eu quería vos preguntar a respecto de que importancia credes que ten... Escoítase? Se escucha? Sí. Que importancia credes que ten, ou que papel credes que ten no recoñecemento destes novos actores, e
e na evolución do modelo as diferentes administracións públicas, na configuración do marco legal, no apoio económico, na cesión de solo. Credes que foi un elemento importante a hora da extensión do modelo ou pode ser? Credes que tamén hai algún tipo de conflitos, perigos? Bueno, un pouco a respecto diso. Bueno, se tal contesto agora eu, conflictos sempre pode haber. Nós o que temos estudado non só do modelo do Estado español, que é un modelo incipiente, senón dos modelos, por exemplo, de éxito que acostúmanse a citar como de éxito, non? Como no Estado español, pero todo en Cataluña, que é máis o hervidero, onde hai máis think tank, tamén este tipo de modelo, cando se fala de Uruguai, de Dinamarca, de Quebec, de outros países, exclusivamente para o modelo de vivenda cooperativa en cesión de uso, non de outros tipos de vivenda cooperativa, en la que a veces tamén sempre están relacionados, pero tamén están relacionados con outros tipos de vivenda pública, porque en estes países hai pouca diferencia entre a vivenda pública e as vivendas cooperativas en cesión de uso. E por que dicimos isto? Non porque sexan vivenda pública al uso, non? Tanto nin de aluguer, nin de venta, evidentemente se diferencia moito diso, pero sempre hai un apoio por parte das diferentes administracións, que a veces son máis locais, a veces son máis autonómicas, diríamos no caso de Quebec, que a veces son de nivel estatal, pero acostuman a ser en países tamén de un tamaño ou reducido, non? Como Dinamarca ou Uruguai, son países compactos para este tipo de administracións, pero hai unha axuda de cesión de solo, de unhas extensións tamén tributarias importantes ás cooperativas en xeral, que tamén este tipo, que, por exemplo, no caso español ainda non están homologadas, non están homologadas as cooperativas, non teñen, por exemplo, as mesmas exencións tributarias que teñen as certas cooperativas de producción ou de consumo neste estado. Tamén hai unha serie de orzamentos, tamén hai unha serie de dinero público que se aplica directamente. Tamén, por exemplo, hai unha serie de colaboracións entre as administracións e os promotores de vivenda cooperativa deste tipo, por exemplo, dando os servicios técnicos ou os servicios de acompañamento, moitas veces son parte das oficinas de vivenda pública neste tipo de países e que son cedidos, non? De maneira gratuita ou sen coste, digamos, sen lucro, a este tipo de promotoras de vivenda pública e ás veces ou incluso son os arquitectos, son os técnicos que fan a dinamización dos grupos para formalos ou son ás veces incluso a posibilidade de acceder por parte das cooperativas de vivenda en cesión de uso á lista de persoas que están en búsqueda dun alugueiro social, non? Entón, incluso este tipo de cooperativas de vivenda, por exemplo, en Quebec, acceden á mesma lista de persoas xoves, pero tamén de persoas en necesidade de venda en xeral ou a unha lista na que estas cooperativas tamén xa están directamente conectadas, non, con as propias redes que a administración ten para intentar paliar o problema do acceso á vivenda, non? Ou tamén teñen, por exemplo, este tipo de cooperativas de vivenda unha serie de iniciativas digamos, de gasto público, no caso tamén digamos que diríamos que xa son directamente de subvención, non? É dicir, por exemplo, pois, nós neste país estamos acostumados a falar neste modelo como que o propio cidadán ten que aportar un capital social, logo ten que pagar con unha especie de cuota, non, mensual, que é unha especie de alugueiro casi, non? Pois, por exemplo, nestes países pode ser que o Estado subvencione o gasto total do capital social, non? Do capital social que hai que aportar, por exemplo, para unha persoa xove para este tipo de cooperativas, pois é o Estado no que se encarga de dicir, bueno, pois ti non vas pagar o capital social porque vai estar subvencionado pola miña parte. Ou vai, de outra maneira, a limitar o tope do capital social necesario para entrar neste tipo de cooperativas por lei, e desta maneira, ao mellor subvencionando por outro lado a estas cooperativas, pois tanto pola lei como de iure como de facto acaba limitando e facendo máis accesible o propio acceso, non valga a redundancia, a estes proxectos. Ou acaba tanto de maneira xeral como por subvencións específicas a certos colectivos, pode ser xente xove, xente maior, pero tamén pode haber subvencións
a nivel global deste tipo de xente que accede a este tipo de proxectos, pode haber subvencións dunha porcentaxe ou do total da cuota mensual que estes cooperativistas pagan a esta cooperativa, non? Entón, hai un montón de maneiras nas que a administración, máis alá da legislación e máis alá da propia cesión de uso que a veces falamos, que a veces se confunde con dos terreos públicos ou de edificios públicos, non? Que fai o proxecto que se xa máis sostenible, porque iso hai que rehabilitar e xa non construir, que iso tamén é outra pata do modelo moi importante. Hai moitas maneiras nas que a administración pode axudar. Nunca é a construcción total do hábitat, como pasa no tema da vivenda pública, que iso tamén é unha cousa independente case da ideoloxía dos reximes, non? Ou dos gobernos, pero sí que nos modelos que nos coñecemos de éxito deste tipo de cooperativas de vivenda en cesión de uso sempre é unha implicación do Estado, non? A primeiro é non bloquexar, e o segundo é apoiar dende as partes máis febles, non? Que normalmente é o tema da financiación, o tema do solo, ou o tema, por exemplo, dos gastos nos que incurre a cooperativa a posteriori, non? Tamén pode pensar de que, por exemplo, se de maneira legal a administración permite que a cooperativa estexa exenta de certos tributos no seu futuro, igual que están as cooperativas, por exemplo, en Galicia é un caso moi específico, ¿no? Porque tamén as cooperativas de producción, por exemplo, as cooperativas ganaderas ou lácteas teñen unhas exencións tributarias importantes, pois pensade que se as comunidades de veciños deste tipo de cooperativas tivesen as mesmas exencións tributarias, os gastos tamén da vida útil destes complexos, destes edificios, tamén se reducirían, por tanto, a cuota mensual, e, por tanto, reduciría tamén a posibilidade dunha cuota de capital social inicial maior, non? Porque todo isto contribúe, como o tema do solo que falamos antes, non? Se o solo cedido por un concello, por unha administración, é gratuito, pois ás veces o proxecto pode baixar pois un tercio. Se xa non é o solo, senón que é un edificio mesmo, tamén é. Hai outros casos tamén moi importantes, por exemplo, en Dinamarca, onde o modelo ten máis éxito, eu creo que case no mundo é onde hai máis porcentaxe deste tipo de cooperativas que ainda existen, porque se mantén a propiedade colectiva, non? Por exemplo, a partir dunha serie de gobernos laboralistas despois da Segunda Guerra Mundial, moitos destes proxectos se forman porque as propiedades verticais de grandes propietarios, non? En Copenhague, en Copenhague tamén pasaba. Que ahora me estaba liando. Obriga por unha lei, non, a facer que estas propiedades verticales dunha serie de grandes propietarios que se pensaba que incurrían en abusos de subidas de alugueiros demasiado altos, etcétera, en falta de atención ao mantenimento dos seus edificios, pois obriga a que estas propiedades verticais de maneira íntegra se tiveran que converter en cooperativas de vivenda en cesión de uso, non? Entón, estas cooperativas aínda existen e seguen sendo unha propiedade colectiva porque a partir dunha legislación X obrigou pois unha especie de, non é colectivización porque é unha cooperativización, pero si a manter un tipo de propiedade colectiva que aínda se mantén agora moitas décadas despois, pero todo isto tamén a partir dunha lei, non? Que é similar, case non é das expropiacións, pero é a través dunha legislación como moi precisa. Entón, sempre hai como, non sei, agora eu só falo dos factores que poden influenciar máis, pero evidentemente a administración pode influenciar moito, de maneira moi diversa, pero, bueno, sobre todo nos temas máis candentes, non? Que afectan sobre todo ao coste global do proxecto e a viabilidade a futuro, pode tocar moitos temas. Yo, si me dejáis hacer un apunte del ejemplo, los ejemplos de Barcelona, el ayuntamiento, después de promover Princesa 49 y La Borda, saca dos licitaciones, que son los ejemplos que hemos visto, a Chameta, Empriu y demás, y después lo que hace es constituir un convenio, que es lo que se llama convenio SAL, que con ello lo que busca es evitar que haya un proceso de concurrencia entre las cooperativas y que compitan entre sí por un mismo solar, lo cual generaría tensiones entre el sector, ¿no? Por así decirlo, y el convenio lo que permite es adjudicación directa de suelos públicos
por el derecho de superficie, pues, es decir, cedo como ayuntamiento este solar a esta cooperativa en concreto y esa cooperativa es escogida en acuerdo entre el sector de la economía social y solidaria de la red de viviendas cooperativas que hay en Cataluña, el ayuntamiento y los técnicos. Es decir, hay una mesa de trabajo, ahí se pone encima de la mesa, estoy explicándolo muy resumido y muy mal, pero para que sea fácilmente entendible. Se pone sobre la mesa el proyecto cooperativo que puede acceder, que quieren que promueva el solar que pone a disposición el ayuntamiento, en su suelo público, y si cumple una serie de requisitos, evidentemente, se le adjudica el convenio este de cesión de suelo a 75 años. Esto permite que el sector pueda acceder a suelo y entonces abarata los costes y luego además que no haya competencias y tensiones dentro del propio sector. Es decir, que no haya rifirrafes, por así decirlo, ¿no? Es todo lo que viene a ser es que es muy importante el marco normativo. Es decir, no solo eso, sino que haya una ley autonómica que regule qué son estas cooperativas de viviendas o cómo pueden entrar dentro de las cooperativas de consumidores usuarios o las cooperativas integrales, ¿no? Es decir, que tengan un marco que les dé seguridad al propio sector, a las promociones, pero también a los municipios que dispongan de suelo y que quieran promover este tipo de iniciativas. Sin ello, pues es mucho más complicado, evidentemente. A un marco normativo parecido es lo que se está negociando también ahora en el caso de Navarra y bueno, pues yo creo que es una de las patas clave porque en territorios donde están, pues en zonas urbanas muy densificadas, es muy difícil acceder al suelo sin que duplique el coste de la promoción o se le vaya por las ramas, ¿no? De hecho, los casos de Madrid no están en Madrid centro, se han tenido que ir a la periferia porque no han podido acceder al suelo público, evidentemente, y el suelo de compra-venta pues estaba carísimo. Hasta aquí.